Quero ser a voz que enterre as mentiras, que che cante a garimos oído, que se deite contigo en cada portal un amigo, en cada rosa un fusil. Os últimos dados sobre o uso do galego no noso país crearon un certo desacougo, ou un gran desacougo, entre o movemento a favor do noso idioma. Non son datos que sorprendan tampouco. En fronte temos un aparato estatal fortísimo que expande por toda canto recanto lle é posible o seu discurso españolista e supremacista. Desde o ensino, os medios de comunicación, as redes sociais, por toda a parte estamos trajando diariamente unha visión da nosa identidade, de nós mesmos como pobo, inferiorizada e sen futuro. Unha visión que consagra como superior a cultura española e que nos condena á desaparición, á destrucción. Porén, nós somos optimistas porque fronte a todo iso, fronte a unha maquinaria bestial que acaba con todo canto atopa ao seu paso, o que pretende, sen medios, sen Estado, sen institucións propias soberanas, sen poderes económicos fortes que respalden o noso traballo, o movemento a favor do idioma, que xa leva 200 anos resistindo a imposición lingüística do Estado-nación moderno español, continúa. Continuamos vivos e continuamos mesmo abrindo espazos novos para o elevamento da consideración social do noso idioma e maiores ámbitos de uso. Simplemente chegarmos ata aquí xa é unha vitoria extraordinaria con todo o que temos en fronte. Por iso non temos motivos para unha desesperación que moitas veces, por certo, está fomentada por unha visión dos conflitos lingüísticos despolitizada. Non se trata só dun problema de prexuizos sobre unha lingua ou sobre outra, non se trata tan só de linguas. Trátase dun conflito lingüístico que sempre é ou acaba por ser un conflito político. Aquí, despolitizar a cuestión lingüística, facernos crer que temos igualdade real co español, os galegofalantes, actuar como se iso fose xa a realidade, o único é que fose un dereito individual que podes exercer ou non, como quen pode comprar un produto ou non, realmente é legitimar o españolismo sobre nós, porque está culpando a cidadanía. Lemos últimamente nas redes a moitísima xente que lle botaba a culpa ao pobo galego de deixar de falar o seu propio idioma. Pero claro, é que por moito que o discurso oficial diga que non se asocie o galego ás clases populares, o feito é que quen manda neste país, como sempre, segue a falar español. Claro, a xente ve que o ascenso social é en español e continúa facendo iso, ensinando aos fillos español no canto de galego, rexeitando o galego porque está se insuflando diariamente esa mentalidade e ademais comproba na práctica. Só mudaría a situación lingüística no momento en que quen mande no país non fale español, senón que fale galego. É unha cousa tan simple, tan rápida, tan fácil de ver a través da conflictividade política, que despolitizar o conflito neste caso, e mesmo colaborar cos etnocidas que están destruindo a través das súas leis o pouco que deramos conquistado previamente, o único que contribúe é precisamente á nosa autodestrucción. O noso portal é unha pinga máis nesta loita longa e que continuará ata a vitoria final de 200 anos ata acá, a prol do noso idioma. O noso idioma non é só unha cuestión lingüística, é tamén unha cuestión de dignidade colectiva. Xa podemos falar todos e todas español e intentar arremedar o último sotaque de Madrid, que ademais de que quedaremos desprovistos dunha parte de nós mesmos ao renunciar a todos os nosos antepasados que falaban o outro idioma e velos como inferiores, nunca chegaremos a ser totalmente madrileños, totalmente españois. A recuperación do noso idioma, a reivindicación do noso idioma vai para alén da cuestión lingüística e, por suposto, non é para nada unha escolla individual, é unha escolla colectiva. Ben, pois niso estamos e niso seguiremos. Desde Galiza Libre, forza e adiante e ánimo que ainda queda moito por facer e farémolo. Sempre loitar, sempre un amigo, poder amarte, sempre quero